Imos comezar a exposición da segunda unidade, o obxecto da filosofía. Esta unidade conta de dúas partes. A primeira parte adicada ás ramas da filosofía e unha segunda parte adicada á filosofía e á súa historia. Dentro da primeira parte, as ramas da filosofía, imos a ver as diferentes disciplinas que conforman a filosofía. Para comezar, vamos a sinalar que a hora de achegarnos ao fenómeno da filosofía, unha das formas nas que o podemos facer é partindo da distinción dos dous usos da razón que fai Kant. Kant distinguía dous usos da razón, que eran, por un lado, o uso teórico, que consistía en utilizar a nosa razón para coñecer, e o uso práctico, que consistía en usar a nosa razón para actuar. E, en relación a isto, como veremos posteriormente, vanse distinguir dous tipos de filosofía, unha filosofía máis teórica e unha filosofía máis práctica. En relación a isto, temos un texto de Kant no que se expón esta distinción entre o uso teórico e o uso práctico da razón. A continuación, sinalar que, como decíamos, as ramas da filosofía pódense dividir entre aquelas máis teóricas, máis vinculadas a ese uso teórico da razón, e aquelas máis prácticas ou vinculadas a ese uso práctico da razón. A parte da filosofía máis teórica comprende as ramas ou disciplinas da lógica, a metafísica, a filosofía do coñecemento e a antropoloxía filosófica. Por outro lado, a parte máis práctica da filosofía correspóndese coa ética, a filosofía política e a estética. Como veremos, hoxe en día foron xurdindo, outras disciplinas ou outros ramas da filosofía das que falaremos, como a teoloxía, filosofía da linguaxe, filosofía da historia, filosofía da mente, entre outras. E xa veremos como se incardinan dentro das ramas que xa sinalamos, pois, como veremos, dentro da metafísica se vai a situar a propia teoloxía e, que, dentro da reflexión acerca do coñecemento, nun comezo tamén se vai a situar esa parte máis vinculada á ciencia, á mente e á linguaxe. Mais, como decimos, co tempo vanse a ir separando. Mais, nós neste tema ímonos centrar nestas 7 ramas da filosofía. 4 teóricas, que, como decimos, son a lógica, a metafísica, a filosofía do coñecemento e a antropoloxía filosófica, e 3 prácticas, a ética, a filosofía política e a estética. En canto á lógica, hai que dicir que esta é a arte da filosofía que estuda os razoamentos, é dicir, é a que se encarga de detectar erros nos nosos razoamentos, evitando que nos colen falacias e sofismas, é dicir, argumentos falsos. Por iso digamos que a lógica é un instrumento da filosofía, nace como tal en Aristóteles como órgano para así saber como debíamos elaborar os nosos discursos filosóficos. Neste sentido, algunhas das cuestións lógicas son como debemos organizar unha argumentación para que o razoamento estea ben formulado, como podemos sacar legítimamente unha conclusión a partir dunhas premisas, como podemos recoñecer as falacias, estes argumentos falsos, como poida ser o argumento do home de palla, que consiste en retorcer o argumento do contrario para así deslegitimalo. Digamos que este tipo de estrategias, como veremos, van a ser falacias e a filosofía vai nos axudar a distinguir un argumento válido de este tipo de argumentos que non o son. Por outro lado, temos a rama da metafísica. A metafísica ven do feito de situarse máis alá da física, é dicir, máis alá do coñecemento sensible, do coñecemento vinculado á experiencia. A metafísica, por eso, é a parte da filosofía que estuda a realidade, que estuda o ser e que vai máis alá deses saberes específicos, como poidan ser, no caso das outras ciencias, o estudo de diferentes tipos de ser. Se na bioloxía se estuda o ser en tanto que ser biolóxico, se na física en tanto que ser físico e demais, pois a metafísica trata o ser en xeral. Por ese motivo é situada xa desde Aristóteles como a filosofía primeira, como esa parte máis importante da filosofía que vai máis alá, que vai a esas causas primeiras, que vai a eses primeiros principios a partir do que xurde toda a realidade, a partir do que se desenvolve todo. Neste sentido, algunhas das cuestións metafísicas
van a ter que ver con todo ese tipo de asuntos que trascenden ese campo da experiencia. Por exemplo, as preguntas acerca de Deus, acerca do mundo, acerca da morte, acerca de por que existimos ou cal é a relación entre a realidade e o noso coñecemento, pois vai estar máis vinculado ao campo da metafísica. Hai que sinalar que ao abordar, digamos, temas tan abstractos e complexos, algúns negaron a importancia e o valor da metafísica, xa que iba máis alá do coñecemento sensible, dese coñecemento reducible á experiencia. Mais hai que decir que todas as nosas concepcións, todos os nosos pensamentos sempre se asentan nuns presupostos metafísicos, nuns presupostos ontolóxicos no sentido de darnos unha concepción de que é a realidade. Neste sentido, a propia religión cristiá, por exemplo, se asenta nunha concepción dualista da realidade, na cal está por un lado o mundo terrenal e por outro o mundo dos ceos. Digamos que esta é unha distinción que xa se leva a cabo, digamos, no campo metafísico. Son os presupostos metafísicos nos que se asenta esta crenza religiosa. Pero tamén os que están en contra deste dualismo e defenden que a realidade é tal como eu a vexo, por exemplo, dentro do pensamento que vai a poñer a ciencia por encima de todo, hai unha doutrina que se denomina o positivismo e para este forma de pensamento só existe a realidade tangible, a realidade que é experienciable, que é reducible a experimentación e a observación. E a cuestión é que incluso con estas actitudes que se soen denominar a sí mismas antimetafísicas, pois se fan desde uns presupostos metafísicos, porque pensar que só existe unha única realidade e que esta realidade é a que encaixa nestes determinados supostos, como é ser experienciable e demais, e reducible a observación, a contido empírico, pois non deixa de ser unha concepción metafísica de que é e que non é a realidade. A este respecto tedes un texto de Aristóteles no que remarca este carácter da metafísica como a ciencia do ser, como, digamos, esta ciencia, este saber que busca explicar eses primeiros principios a partir dos que se xera toda a realidade, que busca esas causas últimas que explican a realidade e que neste sentido vai máis alá das ciencias particulares, como podían ser a biología ou física, como nos comentamos, ou como sinala Aristóteles no caso das matemáticas. Posteriormente temos o caso da filosofía do coñecemento. A filosofía do coñecemento, tamén chamada gnoseoloxía, trata sobre como podemos coñecer, cales son as nosas facultades do coñecemento, como é o proceso do coñecemento, e vincúlase a eles temas como o das teorías de verdade, cal é o criterio de verdade válido, cal non o é, en que consiste realmente o saber, que distingue a opinión do verdadeiro coñecemento. Estas son algunhas das cuestións que trata, digamos, a filosofía do coñecemento, entre as cales, como podedes ver, tamén se atopa cales son os límites da razón humana, se é posible coñecelo todo con completa fiabilidade, ou como podemos captar a verdadeira realidade e distinguila das apariencias. Posteriormente, e como cuarta rama teórica da filosofía, temos a antropoloxía filosófica. A antropoloxía filosófica é a reflexión filosófica en torno ao ser humano, cal é a súa natureza, cales son os trazos que o definen, é posible, está ben distinguilo, digamos, do resto dos animais, ou é un animal máis, en que se parece, en que se diferencia. E ten sentido a súa vida, que sentido ten a vida humana? Pois estas son algunhas das cuestións que trata, digamos, a antropoloxía filosófica. Posteriormente, xa entramos nesas ramas vinculadas máis ao carácter práctico da filosofía. Aí, unha das partes fundamentais é a ética. A ética é a reflexión sobre a moral, e a moral consiste no conxunto de valores e principios polos que nos guiamos no noso comportamento, e que ten que ver coa distinción que facemos entre o ben e o mal. E digamos que a reflexión sobre a moral é do que se encarga a ética, tamén coñecida como filosofía moral. Algunhas das cuestións da ética son por que debemos facer o ben,
Son o ben e o mal o mesmo para todas as persoas? Que debemos facer se queremos ser felices? Está justificado que nos saltemos as normas en algunha situación? Pois estes son algúns dos problemas dos que trata a ética. Posteriormente, temos a filosofía política. A filosofía política, digamos que é unha forma de achegarse á política desde a perspectiva filosófica. Se a ciencia política estuda a sociedade a través, digamos, do método científico, de observación e investigación, pois o que fai a filosofía política é reflexionar en xeral sobre cal sería o modelo ideal de sociedade ou cales son os principios de xustiza nos que se debería guiar ou basar o modelo político. En este sentido, hai unha serie de cuestións que teñen que ver, sobre todo, con como debemos organizar a nosa sociedade, que sistema político é o mellor, entre outros. Despois temos a cuestión da estética. A estética é outra rama da filosofía, neste caso é a que se ocupa da beleza e da arte. E aquí a cuestión central é si que é a arte, que se ten que dar para que algo sexa arte, un debate que, digamos, cambiou moito desde a época antiga hasta a actualidade. Tamén que é a beleza é algo obxectivo ou é algo subxectivo, pois estas son algunhas das cuestións que se plantexa, digamos, a estética. Por outro lado, sinalar, como xa decimos, que hai outras ramas filosóficas que tamén teñen a súa importancia, como son a cosmoloxía, que é o estudo global do universo. Esta, como dicimos, foi a primeira forma de filosofía. A filosofía comezou co estudo do universo, co estudo deses primeiros principios polos cales se constituía o cosmos. E, ademais, isto xa se relacionaba, como víamos, co que xa facían os mitos, dando outro tipo de explicación previa acerca de como se constituía o cosmos, cal fora a súa orixe, o cales constitúen as cosmogonías, que son, digamos, esas reflexións que se facían dende o mito. E a cosmoloxía, digamos, que o paso dese mito xa a razón para facer este estudo do universo. Despois tamén podemos falar da teoloxía, que estuda a Deus, e a distinción entre o sagrado e o profano, e que, como decimos, en tanto que vai máis alá da experiencia, pois, sobre todo no comezo dos tempos, a cosmoloxía e a teoloxía, pois eran ramas da propia metafísica. Por outro lado, temos a filosofía da linguaxe, a filosofía da historia, a filosofía da mente, e só sinalar que hoxe en día hai moitas máis ramas da filosofía, hai incluso filosofía sobre a inteligencia artificial, filosofía sobre o xénero e un montón de ramas máis. Porque, digamos, cada vez se foron especificando máis, facendo máis separacións, dándose novas bases para facer novas disciplinas, o cal leva a que cada vez haxa máis. Unha vez sinalado isto, xa pasamos á filosofía e a súa historia, é dicir, a historia da filosofía desde o seu comezo hasta a actualidade. Antes de empezar a falar das diferentes etapas históricas, hai que falar do carácter histórico da filosofía. A filosofía non deixa de ser as reflexións, o pensamento que teñen as persoas, e as persoas o que pensan depende moito do seu contexto, da situación na que viven, da súa clase social, mas tamén da sociedade tal como está organizada e outra serie de cuestións. Nese sentido, non pode ser o mesmo a filosofía na antigüidade que na época medieval, que na época moderna ou na contemporánea. Digamos que, como veremos, en cada momento histórico hai unha serie de cuestións que teñen unha maior importancia e outras que teñen menos. Neste sentido, por eso, a filosofía ten un carácter histórico. E, neste sentido, hai unha bivalencia polos dous lados entre a filosofía e a historia. Se queremos coñecer realmente o que pensaban os autores, é importante que coñezamos o seu contexto histórico, é importante que os situemos, pero ao mesmo tempo, para coñecer a historia, para entender mellor os cambios, debemos observar cal era o pensamento de cada época, cal era a filosofía que se facía entón, cales eran os problemas principais que
que se lle situaba a humanidade en cada momento histórico. Isto permitirá-nos, como decimos, coñecer mellor a historia. Por eso se dá esta relación entre a filosofía e a historia. A este respecto tedes un texto de Copleston, que digamos é un dos historiadores da filosofía máis importantes, o cal vai a falar da utilidade de coñecer a historia da filosofía, que entre outra é que precisamente solo estudando como filosofaron outros pensadores e pensadoras ao largo da historia, isto xa nos axuda a entender como filosofar. Digamos que nos dá unha base para que poidamos empezar nos mesmos a facer esta actividade. Ao ver como filosofaron Platón, Aristóteles, Nietzsche, Heidegger e outros filósofos, pois digamos que empezamos a entender como filosofar, como reflexionar, como facernos esas grandes preguntas acerca de quen somos, como é o mundo, que debemos facer, como debemos organizarnos políticamente e demais. Por outro lado, tamén estudar as diferentes épocas históricas, as diferentes disciplinas, as diferentes tradicións, axúdannos a entender os erros, sobre todo nos razoamentos que cometían determinados filósofos e como evitalos. Como, digamos, por exemplo, se estudiamos a filosofía de Platón ou a filosofía de Aristóteles, pois saber cales eran, digamos, os puntos fortes dos seus pensamentos e tamén os puntos débiles e, por exemplo, podemos afondar no seu pensamento intentando superar estes problemas. Así é como ao longo da historia da filosofía, a parte dos movementos que se dan no seu momento, arredor de Aristóteles o aristotelismo, arredor de Platón o platonismo, pois, pasados os séculos, hai movementos que queren recuperar estas tradicións ao coñecelas e, digamos, que intentan superar os problemas que puideran ter. Así está o neo-aristotelismo, neoplatonismo e así en moitas tradicións. Digamos que na filosofía é habitual, pois, volver sempre mirar cara ao pasado, pero facelo para ir máis para o futuro. Ver que acertos se cometeron para intentar elaborar a mellor forma de reflexión acerca de todo, de toda a realidade, de todo o mundo posible. Unha vez apuntado isto, xa comezamos ca exposición da historia da filosofía. A historia da filosofía é moi ampla e vai ser moi complexo explicarlo todo, mas imos a ir sucintamente tocando cada unha das partes. Para comezar, hai que decir que a historia da filosofía se pode dividir nunha serie de etapas que son a filosofía antiga, a filosofía medieval, a filosofía moderna e a filosofía contemporánea. Nese sentido, hai 4 períodos da historia da filosofía, así foron fixados, en que, como veremos, cada un pois pode incorporar diversas partes, como é o caso da filosofía antiga. Comezando ca filosofía antiga, pois imos a ter unha parte que vai ser a filosofía presocrática, que, digamos, son as primeiras formas de filosofía. É a filosofía dos autores presocráticos, que, como dicimos, se interesan polo universo, interésanse pola natureza e por coñecer cales son os primeiros principios que a conforman. Como recordaredes do tema anterior, Tales de Mileto falará de que a auga é o primeiro principio que explica a realidade, Heráclito falará do lume, identificará o logos entendido como razón como algo dinámico, algo dialéctico que está en continuo movimento, Pitágoras de Samos falará de como toda a realidade está formada a partir de números e demais. Sobre isto, temos un texto de Bernat que nos fala deste inicio do pensamento racional, de como naceu o pensamento filosófico, o pensamento racional, a partir dese paso do mito, que eran as explicacións anteriores, as explicacións apelando a seres sagrados como eran os deuses, para explicar os feitos naturais. E digamos que do mito se pasou ao logos, se pasou á racionalidade. En tanto, unha explicación que trataba de dar argumentos desde si mesma e que buscase cales eran as leis da propia natureza que explicaban eses feitos, en vez de ter que recurrir a outros elementos como era o caso dos deuses. E a cuestión é que, precisamente porque temos eses textos deses autores presocráticos, podemos decir que o pensamento filosófico ou incluso o pensamento racional pois ten unha data e lugar de nacemento. Esta data, este lugar de nacemento, pois vai a ser
a Asia Menor, é dicir, Grecia, e, en concreto, esas illas como eran o caso de Mileto, porque, como recordaredes, en Mileto, que se sitúa na Xonia, pois é donde se sitúa Tales de Mileto, que é o primeiro filósofo de relevancia, aquel que nos defendía, como víamos, que a auga é ese primeiro principio. Unha vez visto esta etapa de filosofía presocrática situada no século VI antes da nosa era e que daba comezo á filosofía antiga, pasamos á filosofía clásica dentro da filosofía antiga, que é a filosofía que se vai elaborar en Atenas, cuxos pensadores máis importantes son Sócrates, Platón e posteriormente Aristóteles. A cuestión é que aquí nos situamos primeiro no século V e despois xa no IV, como decimos con Aristóteles, pois aquí vai haber un xiro antropolóxico na filosofía. O interese fundamental vai pasar de ser a natureza entendido como universo a preguntarnos por cal é, digamos, a natureza humana, cal é a relación entre a natureza e as leis, cal é a relación, digamos, entre o ser humano e digamos, os demais, como debe de comportarse, e, neste sentido, o interese deixa de ser a natureza en xeral a ser o ser humano. Preguntarse que ten que facer para ser virtuoso, preguntarse cal é o sentido da súa vida e demais, van a ser algún dos temas que van a tratar Sócrates, Platón e Aristóteles. E como veremos, Platón e Aristóteles van a ser as dúas figuras máis importantes da filosofía antiga, van a ser os primeiros que nos van a deixar un gran legado de obras nas que van a tocar toda unha serie de disciplinas, as cales aínda son as que vemos hoxe en día, como a teoría do coñecemento, a metafísica, a política, a ética e demais. Hai que sinalar que os diferentes pensadores gregos comparten unha serie de ideas clave, como que a natureza é ordenada, o universo existeu dende sempre, o ser humano é parte da natureza, a ética está encamiñado a orientarnos, sobre todo a busca da felicidade, e esta, como veremos, vincúlase moito ao coñecemento. A felicidade, ademais, só se pode conseguir dentro da sociedade, é dicir, non illadamente, e vivir en sociedade forma parte, polo tanto, da natureza humana. Por outra parte, hai un terceiro subapartado, por decirlo así, dentro desta filosofía antiga, que é a filosofía helenística. É dicir, cando Alexandro Magno conquista Grecia e acaba cas polis gregas, con estas cidades-estado, na que, como era o caso de Atenas, na que as propias, digamos, cidades-estado se organizaban políticamente, decidían sobre que iban a facer, sobre as súas leis e demais, pois cando todo isto cae e cae baixo o imperio de Alejandro Magno, pois digamos que neste contexto no que os gregos se dan de conta de que eso, de que un macedonio como Alejandro Magno, pois realmente non é un bárbaro ou un ser inferior, senón que os humanos, digamos que non somos todos tan diferentes como pensaban, xa que había moita crenza na superioridade dos gregos, pois isto tamén vai levar a que se xeren novas filosofías que teñen como objetivo buscar a paz mental, buscar a serenidade, buscar a felicidade e a tranquilidade nun contexto de caos, nun contexto no que, como decimos, pois cae o seu modelo político, cae o seu modelo de sociedade, quedan todos baixo un novo imperio e ante isto, pois, xa se antes había unha gran unión entre a ética e a política, entre o deber dos cidadáns con respecto á comunidade, pois agora van a xurdir diferentes escolas filosóficas que van poñer moito o foco no individual, no que debe de facer o individuo para ser feliz, pola súa parte, digamos, sin pensar moito en que papel debe de ter dentro do conxunto da sociedade. Neste sentido, aí temos ramas como é o epicureísmo, o estoicismo e tamén incluso o escepticismo. Digamos que todos eles van buscar esta serenidade, esta tranquilidade, este que hai que facer para chegar a ser sabio e, digamos, salvarnos a nós mesmos, por decirlo así. E, bueno, como vemos, algunhas das preguntas que se facía a filosofía grega é por que a natureza mostra unha orde regular? Como podemos explicar os cambios que se producen ao noso redor?
Responde en algunha orde comprensible? De que está feito todo o que existe? Como debemos actuar para alcanzar a felicidade? De que forma debe organizarse a sociedade? En que consiste a xustiza? É o ben? É a beleza? Estes conceptos significan o mesmo para todas as persoas? Pois, como decimos, estes son algúns dos temas que van a tratar. Posteriormente pasamos á segunda etapa da filosofía, que é a filosofía medieval. Hai que sinalar que a filosofía antiga pódese estender ao comezo da filosofía medieval e que, polo tanto, tamén podemos incluir os pensadores romanos que, sobre todo, van a seguir as tradicións iniciadas xa no helenismo, como era o caso do estoicismo, e digamos que así imos chegar hasta aproximadamente o século V xa da nosa era, e digamos que entre o século V e o século XV pois é onde se desenvolve principalmente esta filosofía medieval, que, como veremos, vai a ter dúas grandes etapas diferenciadas, a etapa da patrística nos primeiros 5 séculos e a etapa da escolástica, que tamén podemos situar nos 5 séculos seguintes. Hai que sinalar neste sentido que a filosofía medieval vai a ser sobre todo unha filosofía cristiá. Vai haber filosofía musulmá e filosofía xudaica tamén, pero digamos que o pensamento, sobre todo para a nosa tradición occidental, vai estar sobre todo no peso que vai a ter o cristianismo e en autores cristiás. E, ademais, se o interese na filosofía antiga estaba sobre todo na natureza, pois no caso da filosofía medieval vai estar en Deus. Por eso, se na filosofía antiga se pode falar dun fisiocentrismo, hasta certo punto, na filosofía medieval falase dun teocentrismo. E Deus, a religión, o divino, o tema principal. A este respecto, como dicimos, vai haber dúas etapas diferenciadas. A patrística, na cal o filósofo a destacar vai ser Agostinho de Hipona, e, por outro lado, a escolástica, na que o filósofo a destacar vai a ser Tome de Aquino. Agostinho de Hipona, que se sitúa entre o século IV e V, pois é un autor que nos vai a deixar, digamos, unhas reflexións moi interesantes. El vai a, digamos, sintetizar o pensamento de Platón coa filosofía, o pensamento cristiá, e, digamos que, sobre o problema de razón e fe, que, digamos, é un dos problemas fundamentais, vainos a dicir que ambas están unidas, que hai que entender para crer e crer para entender. Neste sentido, ambas están unidas. E digamos que a patrística, esta etapa que forma parte de Agostinho, é a etapa dos pais da Igrexa, é a etapa no que comezou a desenvolverse o pensamento cristiá, algo que xa podemos situar desde o comezo da propio cristianismo, que máis que sobre todo nestes séculos nos que se atopan figuras como Agostinho de Hipona e nos que, digamos, estes pais da Igrexa van a defender coa súa pluma o seu pensamento. Neste sentido, Agostinho de Hipona vai escribir diferentes obras nas que vai a defender que o pensamento cristiano é o máis elevado e, neste sentido, pois vai a defendelo de toda unha serie de crenzas distintas ao cristianismo, de seitas religiosas que se apartaban e que eles consideraban pois herexías, e digamos que van defender o cristianismo desas herexías. Por outro lado, está Tome de Aquino. Tome de Aquino, que é do século XIII, vincúlase a esta etapa de escolástica. A etapa da escolástica ten que ver cando xa, digamos, o pensamento cristiá estaba moi asentado e se empezaron a elaborar, digamos, esas primeiras escolas, esas primeiras universidades e demais arredor dos lugares religiosos, arredor de igrexas, arredor de catedrais e demais, foronse, digamos, creando estas primeiras institucións nas cales o método de coñecemento basicamente vai a ser a escolástica, que consiste basicamente na reflexión sobre o pensamento religioso anterior e en algún caso tamén do filosófico, porque en algún caso tamén se toma a Aristóteles como unha gran referencia e hai que sinalar que Tomé de Aquino precisamente vai a ser un pensador que vai intentar sintetizar o pensamento de Aristóteles co pensamento cristiano. E a cuestión é que sobre o problema da razón e fe, que é un dos problemas fundamentais, Tomé de Aquino vai a dicir
que a fe e a razón son independentes e teñen, digamos, o seu propio camiño. Hai algunhas verdades que só se pode chegar a elas pola fe, hai outras verdades ás cales só se pode chegar pola razón, mais ambas son complementarias, porque hai un tipo de verdades que se poden chegar desde ambos lados, tanto desde a fe como a razón. Un exemplo deste tipo de verdades vai a ser a demostración da existencia de Deus. Isto é algo ao que se pode chegar tanto desde, digamos, a revelación divina como desde a racionalidade, según Tomé de Aquino. El vai a falar incluso de 5 vías para facer esta demostración da existencia de Deus, a partir da perfección do mundo, a partir da contingencia dos seres e outra serie de cuestións. E por último, no problema da razón e fe, e digamos que tamén para fechar esta etapa da filosofía medieval, hai un autor que é Guillerme de Ockham, que digamos é o fundador dunha das escolas da filosofía que se denomina no seu caso nominalismo. El é do século XIV e digamos que el é considerado como que vai a poñer punto final á filosofía medieval en canto a que a súa teoría vai a levar a que a filosofía medieval remate e a que comece o pensamento xa primeiro do Renacemento e posteriormente plenamente da modernidade. E isto con que ten que ver? Pois con que ante o problema da razón e a fe, que tamén é o problema da relación entre a filosofía e a religión, pois Guillerme de Ockham vai a defender a separación da razón e da fe. É dicir, cada unha ten as súas propias verdades, cada unha ten o seu propio asunto e non deben meterse unha no do outro. Non hai que meter a razón nos asuntos de fe, nin a fe nos asuntos de razón. Isto, como decimos, aínda que Guillerme de Ockham o fai, digamos, porque considera que meter a razón en asuntos de fe é unha forma de contaminar, de despurificar a propia fe, pois, aínda que ten este sentido, no seu pensamento hai que sinalar que vai a levar a defender que a fe non se deba meter tamén nos asuntos da razón, é dicir, que a filosofía debe de deixar de reflexionar solo sobre Deus e debe ter a súa propia autonomía. E isto vincularase tamén, na época posterior, a que a ciencia tamén o faga, que haxa ciencia autónoma, é dicir, vai a levar a esa separación e esa autonomía da filosofía, autonomía da razón e de ir abandonando o tema central como o tema de Deus, que vai a ser o elemento decisivo para facer ese pase da filosofía medieval a que posteriormente será a filosofía moderna. A respecto desto tedes tamén un texto de Tomé de Aquino no que reflexiona sobre a importancia dos escritos sagrados. E no que, como podedes ver, pois ele explica esta relación que ele estipulaba entre a razón e a fe, entre, digamos, esa revelación divina por un lado e ese paso, digamos, da razón humana por outro. Como hai determinados campos dos que a razón humana está excluída, mentras que hai outros aos que se pode chegar tanto desde a razón humana como desde a revelación divina, como é, por exemplo, a verdade de Deus entendida como a súa demostración. Despois, afóndase nesta distinción que sinalaba entre a patrística e a escolástica, entre estas diferentes etapas, as cales se poden situar aproximadamente entre o século V e X a escolástica, entre o X, algún sitúan no XI, e o XV, entre o 5 e o 10 a patrística e o 10 e o 15 a escolástica. Por outro lado, en canto a que tipo de preguntas se fai a filosofía medieval, como xa vimos, son cuestións tales como podemos demostrar a existencia de Deus con argumentos racionais? Supoñendo que Deus é infinitamente bo, como se explica a existencia do mal? Que relación hai entre a razón e a fe? Que relación debe haber entre a Igrexa e o Estado? Unha vez sinalado isto, pasamos xa á etapa da filosofía moderna. Hai que sinalar que a etapa da filosofía moderna comeza co Renacemento. O Renacemento é, digamos, como esa subetapa inicial do pensamento moderno. Digamos que, como veremos, vaise situar como gran pai da filosofía moderna a Descartes, que é un pensador do século XVII,
pero xa entre o século XV e o XVII hai, digamos, unha certa reflexión filosófica que nos vai a ir, digamos, trasladando dese pensamento medieval hasta o que será xa propiamente o pensamento moderno. Por eso se inclúe dentro da mesma etapa. E a cuestión é que no Renacemento xa se dá, digamos, esta superación de Deus como tema central a pasar a que sexa o ser humano o tema central de novo. Mais, se no caso da filosofía antiga hubo un certo antropocentrismo no caso da filosofía clásica, con Platón e Aristóteles, daquela entendíase o ser humano aínda dentro da natureza, estudando desde esa óptica. Agora, digamos que se colle o ser humano separado de todo e ponse incluso no lugar de Deus. Digamos que este vai ser o momento no que se fale do nacemento do humanismo, de toda unha forma de concebir o ser humano como unha entidade moi poderosa, cunha gran capacidade en todo tipo de ámbitos, tanto dende o coñecemento como da súa capacidade técnica a hora de controlar e dominar a natureza. A este respecto, hai que sinalar que na propio Renacemento xa temos a filósofos como Francis Bacon que van a poñer a base desta concepción do ser humano como aquel que debe dominar o mundo, como debe de controlar a natureza e facela, digamos, o que el queira dela. Unha concepción que vai a ter a súa problemática posteriormente, mas que, digamos, ten que ver con esa crenza no poder dos seres humanos. Hai que sinalar que tamén na filosofía moderna hai que destacar a importancia da revolución científica, con autores como Copérnico, Kepler, Galileo, Newton, que van a levar ao desenvolvemento dese método científico dos cales a observación e a experimentación van a ser unha parte fundamental e que van a levar a que haxa un grande desenvolvemento nunha serie de ciencias como será a física, sobre todo no estudo do universo e demais, así como a mecánica, así como, digamos, outros estudos, e digamos que isto vai a influir fundamentalmente tamén a filosofía, xa que Descartes vai a mirar moito a Copérnico, por exemplo, os empiristas tamén van a mirar moito a esa nova física que está xurdindo, tan experiencial, tan basada, digamos, na experimentación e demais, e Kant, que, digamos, é o filósofo que por remate a filosofía moderna, vai se a fixar moito en Newton. Digamos que o gran desenvolvemento da ciencia moderna vai a influenciar a filosofía en canto a esa necesidade dun novo método, como podemos realmente coñecer, unha vez que se pon en cuestión o método da escolástica, e por eso digamos que, tanto para os racionalistas, Descartes e compañía, como para os empiristas, Locke, Hume e compañía, como para o criticismo de Kant, o tema central vai a ser o do coñecemento. Por eso, o tema do coñecemento é un tema central na filosofía moderna. Nese sentido, os racionalistas van a defender que a razón é a fonte principal do coñecemento, os empiristas van a defender que a experiencia é a fonte principal do coñecemento, e, digamos que neste sentido, Descartes lle vai dar un papel moi activo ao suxeito, e o suxeito humano o que coñece, e, digamos, el quen ten esa capacidade de coñecelo todo, e crese no poder da súa razón, mentras que para os empiristas o ser humano ten un papel máis pasivo, digamos que basicamente o noso coñecemento se reduce a esa experiencia que nos chega, esas sensacións, que serán, digamos, as bases de todas as ideas que poidamos ter. Por outro lado, o criticismo ou idealismo trascendental de Kant vai intentar sintetizar estas dúas correntes, os racionalistas e os empiristas, explicando tanto o peso que vai a ter por un lado a experiencia, sobre todo nos contidos do noso coñecemento, como por outro lado o peso que teñen esas facultades do coñecemento e que teñen que ver ca forma do coñecemento. En este sentido, Kant, digamos que lle dá parte de razón a ambos filósofos, tanto a Descartes como a Hume, pois dille sí, a experiencia ten un papel fundamental no coñecemento, e sí, a razón, entendida neste caso como as facultades do coñecemento, que serán sensibilidade, entendemento e razón, pois teñen un peso importante tamén en como se desenvolve o coñecemento. Non todo é o coñecemento reducido a experiencia, mais sin a experiencia e tamén sin esas facultades de coñecemento que ten o propio suxeito humano, pois non podería haber ese coñecemento.
Por outro lado, outro tema importante nesta época vai a ser o da política, o de como nos organizamos como sociedade. Xa no Renacemento imos ter autores como Maquiavelo, que vai a defender, digamos, esa separación da ética e política, vai a dar inicio a ese realismo político, e por outro lado hai outros autores que pola contra defenden esa unión entre a ética e a política, como é o caso de Tomás Moro ca súa obra Utopía, e posteriormente temos a outros autores fundamentais, que son Hobbes, Locke e Rousseau, que van a explicar a súa concepción de cal é o modelo político lexítimo partindo de cal é a súa concepción do ser humano. Hobbes vai falar de que o ser humano en estado de natureza sería egoísta, malvado e tal, e polo tanto vai defender un régimen político autoritario, como é o absolutismo monárquico. En cambio, Locke e Rousseau van a falar máis do ser humano como un ser bondadoso, como un ser moral, e polo tanto isto vai nos levar a defender régimes políticos máis democráticos, máis abertos e, digamos, menos autoritarios. Por outro lado, xa destacamos o importante papel do suxeito que se lle vai dar nesta época, sobre todo a partir de Descartes, e por eso el mesmo é o que se considera como o pai da filosofía moderna. E vimos que algunhas das preguntas fundamentais serían que se fundamenta o coñecemento humano, como podemos alcanzar coñecementos seguros e fiables, se a convivencia social xurde dun pacto, e cales son os termos dese pacto, que digamos que é o que tratan os contractualistas, e despois cal é o papel do suxeito no pensamento, existe algunha maneira de acceder ás cousas en si mesmas, independentemente do suxeito que as pensa, que digamos, isto ten máis que ver, como decíamos, con Kant. A respecto desto, tedes un texto de Rifkin no que basicamente nos explica o que fai este paso do pensamento antigo e medieval ao pensamento moderno. Digamos que na época antiga e na época medieval cada individuo vivía moi vinculado á súa comunidade, moi vinculado ao lugar no que vivía e non se podía mover moito. Digamos que ir da Estrada a Santiago xa sería, digamos que un gran desprazamento, por decirlo así. En este sentido, para eles, a concepción do mundo vinculábase moito a isto. Algo máis comunitario, ademais tiña moito peso aos propios ciclos da natureza, tiña moito peso o sagrado, todo o tema religioso e demais. E a cuestión é que, como podedes ver no propio texto, o paso á modernidade ten que ver moito cos avances tecnolóxicos e científicos que permitiron ao individuo dominar a natureza, impoñerse e conseguir construir, digamos, as sociedades xa máis parecidas a como nos as coñecemos, nas cales nos podemos desplazar moito máis e, digamos, non temos por que ter medo a sair da nosa casa, xa que na época antiga pois había asaltantes, había bestas salvaxes e demais, pero agora digamos que o individuo se siente moito máis seguro de si mesmo e por eso isto se vinculará, como víamos, a ese pensamento máis individualista, no que se lle dá un gran peso ao suxeito, como víamos. Por último, temos a etapa da filosofía contemporánea. Esta é unha etapa que basicamente recolle desde finais dese século XVIII, xa chegados máis ben ao XIX, e a filosofía tamén do século XX e do século XXI, é dicir, é a filosofía contemporánea no sentido de que é do noso tempo. Enténdese do noso tempo neste sentido amplo. Por eso, se comeza por despois de Kant, sobre todo se marca como un dos filósofos fundamentais desta época contemporánea a Hegel no século XIX e de toda a filosofía posterior a él. Neste sentido, esta filosofía ten que ver cun mundo en transformación, un mundo no que houbo grandes cambios producidos debido aos descubrimentos científicos e tecnolóxicos. Hai que decir que a sociedade do século XVIII ou incluso máis ben do XVII se parecía máis a como era a sociedade séculos antes a como a vemos hoxe en día, é dicir, en 2 séculos houve un cambio drástico das nosas formas de vida que nos, digamos, alonxaron moito de como vivía a xente fai só un par de séculos. Só tedes que pensar en todo o que ten que ver co mundo audiovisual, só tedes que pensar incluso nos últimos 50 anos co que ten que ver a revolución que supón Internet, e digamos que todo isto ten que ver con este gran cambio que houbo
e digamos que isto vai a tamén influenciar ao largo de todos estes séculos o que vai a ser a filosofía. Neste sentido, a filosofía moderna tamén contemporánea, quero dicir, vincúlase moito tamén coa revolución industrial e co nacemento e desenvolvemento xa plenamente do sistema capitalista, que digamos é un sistema que se pode situar coa filosofía moderna, e con autores como Locke, Adam Smith e demais, en canto á reflexión sobre o liberalismo, que se asenta, digamos que ten moito que ver co capitalismo como sistema económico de libre mercado, pero a cuestión é que en relación a este sistema económico, pois vai a xurdir moita filosofía. Vai a xurdir o marxismo, como digamos unha forma de intentar comprender como funciona o sistema capitalista e que vai a intentar ir máis alá, entendendo como funcionan todos os sistemas de produción que hai ao longo do tempo, como foi o escravismo, como foi o da época feudal, como foi finalmente pois o capitalismo, e que vai a intentar facer unha defensa de cal é o modelo de sociedade cara ao que debemos ir, que será no seu caso o comunismo e demais. Por outro lado temos o positivismo, un movemento vinculado, como decíamos, a esta crenza no poder da ciencia, xa que digamos no século XIX vai haber grandes desenvolvementos científicos e hai filósofos que van a defender que ese é o camiño, que basicamente temos que ir cara ao pensamento científico e un estudo da sociedade de forma científica. Por iso tamén ao positivismo e a Comte se vincule ao nacemento da socioloxía como ciencia. Por outro lado, tamén temos o vitalismo. O vitalismo é un movemento no cal se pon a vida por encima de todo, a vida por encima da razón, a vida por encima da ciencia, a vida por encima de moitos elementos, e aí temos a filósofos como Nietzsche, que van a facer unha gran crítica da filosofía anterior e van a defender a importancia pois, de vivir intensamente e demais. Tamén temos a filosofía da sospeita, na que se van a situar filósofos xa citados como Marx e Nietzsche e tamén Freud. A filosofía da sospeita, basicamente, no século XIX, apela a que esa concepción do ser humano como un ser libre que había, sobre todo, pois na época moderna, pois se vai a poñer en cuestión en canto a que realmente o ser humano está condicionado ou determinado por unha serie de cuestións. Marx vai falar do sistema económico, e aí está toda a teoría da alienación. Nietzsche vai falar da moral, sobre todo do peso da moral cristiá a hora de subxugar a vida, e Freud vai a falar de todo o tema do inconsciente, de todo ese aparato psicolóxico que temos cada un e que nos reprime. Digamos que todo isto é o que se van a definir pois, a filosofía da sospeita, porque basicamente sospeitan que eso de que somos libres pois non é certo e afondan nelo destas diferentes perspectivas. Despois xa chegamos á filosofía do século XX, na que temos novas tradicións, temos o existencialismo, unha filosofía que pon o centro na vida do individuo e que, digamos, se contrapón ao esencialismo, esas concepcións que pensaban que a vida xa estaba prefixada por exemplo, que é a esencia humana. En cambio, para estes autores, digamos que van reflexionar moito sobre a nosa propia existencia, sobre como vivimos, como algo que se pode construir, como algo no que nós temos un gran peso a hora de crear o que sexa. E hai que sinalar que aí temos a Heidegger, Sartre, Camus, Ortega e tamén Simone de Beauvoir, digamos que é unha autora que en relación a este pensamento pois vai a desenvolver as súas crenzas, a súa filosofía acerca de que a muller pois non se ten por que reducir a idea de muller que había naquela época e ten esta idea de que a muller non nace, senón que chega a selo, é dicir, é algo que o que quere facer que a súa vida pois é algo que depende do que ela decida. E digamos que isto ten que ver con toda esa tradición existencialista, nas cales pois se pon o foco neste tipo de cuestións. Por outro lado, está a filosofía analítica, unha filosofía moi vinculada á cuestión da linguaxe e á cuestión de buscar, digamos, unha filosofía que sexa moito máis clara e na cal, ademais, pois eso, se dá todo este xiro lingüístico que leva a darnos conta de que os límites do noso mundo son os límites da nosa linguaxe, como decía Wittgenstein. En este sentido, hai moitos problemas filosóficos
que se poderían resolver, segundo pensan algúns deles, se nos expresáramos de unha forma moito máis clara e, ademais, pois, eso, falan da importancia que ten a linguaxe e daranlle unha gran importancia a ramas da filosofía como é a lógica. Por outro lado está a filosofía hermenéutica, que vai a poñer o foco na interpretación dos textos, con filósofos como Gadamer, e temos a filosofía posmoderna, que basicamente ten que ver con como nesta filosofía contemporánea hai diferentes autores que ven que todas estas grandes sistemas filosóficos pois xa digamos que non teñen sentido, xa non teñen unha base. Digamos que a filosofía posmoderna tamén bebe moito desa crítica que facía Nietzsche e basicamente pois esa crenza no poder da razón ou incluso a fe, incluso a crenza nas verdades objetivas da ciencia pois vanse poñendo en cuestión e filósofos como Bátimo, Lyotard e Baudrillard pois recollen estes feitos. Esta, digamos, crise das grandes concepcións da filosofía, sobre todo da filosofía moderna. Por outra parte, dentro da filosofía contemporánea tamén vos incluín a filosofía e o pensamento galego. Hai que decir, pois, eso que na nosa terra tamén houbo diferentes pensadores que foron facendo aportacións acerca de, por exemplo, a identidade galega ou acerca de en que tipo de comunidade política deberíamos vivir, como nos deberíamos organizar políticamente e demais, ou que reflexionan sobre federalismo, confederalismo e outra serie de temas, como é o caso de Castelao e outros autores. E, aparte, pois tamén temos outros pensadores e pensadoras que fixeron aportacións importantes, como son Cavada, Marzoa, Piñeiro, Agra, Ade, Queizán, entre outros. E tamén hai historiadores e pensadores, digamos, que recollen un pouco que foi toda esta tradición do pensamento galego. Por último, sinalar que os grandes temas da filosofía actual pois teñen moito que ver co capitalismo financiero actual, coas novas tecnoloxías, con todo o que ten que ver ca realidade virtual, con todo o que ten que ver ca inteligencia artificial, e, digamos, tamén se sigue reflexionando sobre a linguaxe, sobre a mente, sobre como debemos organizarnos como comunidade. E en estes temas pois temos a Chomsky, Habermas, Zizek, Bátimo, Chalmers, Searle, Nussbaum e Benjamin, que son algúns filósofos e filósofas Nussbaum e Benjamin, que basicamente son filósofas que aínda están vivas e que pois reflexionan sobre estes temas. E por último está o apartado da morte da filosofía, que simplemente sinalar que todo este clima da posmodernidade, da caída dos grandes sistemas filosóficos, de un pensamento débil, pois leva a que algúns falen da propia morte da filosofía, porque, digamos, a filosofía como esa explicación racional, pois se pon en cuestión o peso da razón, pois leva a que se pon en cuestión a propia filosofía. E algúns autores, pois, como Rorty, pois falan de que xa non ten moito sentido falar de filosofía, e que a filosofía, pois, non é algo moito máis distinto que outros campos como poida ser a poesía, a literatura e demais. E con isto damos por rematada a explicación deste tema.